Moi bons días a todos. Empezamos a rolda de prensa e a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia que acabamos de rematar. Vimos de celebrar esta reunión como en semanas anteriores, intentando focalizar unha parte desta reunión nas actuacións que se está a desenvolver por parte do Goberno nas principales cidades de Galicia. Hoxe era o turno da capital de Galicia, de Santiago, e faremos algún balance e algunhas novas en relación cos proxectos, os compromisos e os investimentos do Goberno de Galicia con Santiago e a súa comarca. Efectivamente, hoxe tomamos a decisión de aprobar o proxecto de ampliación de San Caetano utilizando o traslado da estación de autobuses á estación intermodal xa finalizada fai meses por parte da Xunta de Galicia. Isto conleva un investimento de 30 millóns de euros para construir unha boa parte da cidade administrativa de San Caetano, o que suporá uns 600 empregos durante o prazo que dure a execución de obra. Tamén damos luz verde ao proxecto de ampliación do complexo hospitalario universitario de Santiago, o que ven a supoñer un 30% máis de superficie hospitalaria con novos servizos, con novas unidades, con novas instalacións de hospitalización, e que, en termos xerais, ten un investimento de algo máis de 70 millóns de euros sin equipamento, probablemente estemos cercanos co equipamento a 100 millóns de euros, e supón 30% máis de superficie construída. E, por último, sin entrar a terceira gran cuestión, son 10 kilómetros de senda peonil dende Milladoiro ata a cidade de San Caetano, o Hospital de Santiago, a estación intermodal, e será un vial para peóns e ciclistas de 10 kilómetros para unir Ames con Santiago, cos principais núcleos de servizos públicos. Mais unha serie de consideracións que lles comento ao final do Consello. Ben, empezamos cos asuntos ordinarios. Aprobamos un novo proxecto de lei. Será a primeira lei de áreas empresariais de Galicia, que é unha normativa pioneira a nivel estatal. Que buscamos? Axilizar, flexibilizar e planificar a creación de solo para empresas, garantindo o equilibrio sustentable do territorio e fomentando actividade económica con menos prazos e coa mesma seguridade xurídica. Será a primeira regulación específica que nos permite crear reservas estratégicas de solo industrial para facilitar con maior brevedade a implantación empresarial sin sacrificar, como digo, a seguridade xurídica mínima. Imos a seguir traballando co Plan Sectorial de Ordenación das Áreas Empresariais como marco para fixar a localización das áreas. Hoxe en día, a Xunta de Galicia posúe 117 parques industriais en 95 concellos que suman aproximadamente 46,3 millóns de metros cuadrados de solo industrial. Estamos avanzando xa a segunda plan sectorial de ordenación de áreas empresariais e imos a ampliar algúns parques, axustar outros e facer 6 parques novos e actuaremos en 19 municipios. A lei o que establece é o que chamamos Plan Estructurante de Solo Empresarial, que fixa únicamente os aspectos básicos da área, as vías principais, os espazos libres, as zonas verdes, os equipamentos, etc. E unha vez que tomamos a decisión de que nunha zona de un municipio fagamos un polígono industrial, actuamos cun plan estructurante de solo empresarial e empezamos por fases. E, por tanto, se temos demanda de 50.000 metros, non empezamos a desenvolver un parque de 300.000, senón que debullamos cun plan estructurante uns 300.000 metros, pero actuamos nos 50.000 metros cuadrados iniciais sin necesidade de andar modificando toda a normativa urbanística tremendamente complexa que afecta ao solo industrial. Por tanto, o que imos a facer é un novo modelo de polígonos industriais. Plan estructurante, determinación de solo e de hectáreas afectadas. E despois executamos o polígono por fases. Que quere decir esta fórmula?
Se agora necesitamos, por exemplo, facer unha modificación urbanística para levar a cabo un parque industrial nunha zona, temos unha media aproximadamente 21 meses de trámite. Col plan estructurante baixaríamos a 9 meses de trámite. Por tanto, dende a decisión de construir un polígono industrial ata a primeira entrega da primeira fase dese polígono industrial pasarían 9 meses. Coa normativa actual necesitaríamos 21 meses. Hai outra serie de novidades no que respecta aos instrumentos de execución e desenvolvemento. Hai 4 pasos. Primeiro paso, proxecto de delimitación de fases de urbanización. Define as fases de execución para xustar a oferta de solo á demanda de cada momento. Segundo, proxecto de desenvolvemento e urbanización. No caso de que o plan estruturante xa se redactara con detalle, entón só faríamos o proxecto de urbanización, onde se recollerían as obras dos servizos e dotacións necesarias. Cuarto documento, proxecto de parcelamento, que determinaría a división do ámbito. E último documento, estudos de detalle, que ordenarían volúmenes, reaxustarían rasantes, únicamente en casos excepcionais de parcelas de gran tamaño. Pois ben, estes 4 documentos agora se poden tramitar de forma conxunta. Antes tiñamos que tramitar de un en un, por eso os 21 meses e agora os 9 meses. Por tanto, o que vamos é a poñer máis solo industrial, con menor prezo, en menor tempo, a través desta lei de áreas empresariais que hoxe aproba o Goberno e remite ao Parlamento Galego de forma inmediata para que sexa a Cámara a que construa e, definitivamente, perfile e aprobe este primer proxecto que presentamos desde o punto de vista de solo no que se refire a áreas empresariais de Galicia. Tamén contemplamos a creación de entidades de conservación formada por propietarios das parcelas, que velarán polo mantenimento das infraestructuras, dado que o conxunto de propietarios de un polígono son os propietarios do polígono, ou así como da actualización e modernización constante. En todo caso, isto é unha alternativa específica que facilitamos aos concellos. Serán os concellos os que decidan se constituyen unha comunidade de propietarios e lle corresponde aos propietarios ordenar e manter o polígono ou, pola contra, lle corresponde ao concello por iniciativa propia seguir mantenimento cos viais e cos elementos comuns. Continuamos con economía. Seguimos reforzando a nosa aposta polas enerxías limpas. E hoxe aprobamos 2 iniciativas empresariais prioritarias. Unha planta de metanol en Mugardos e unha planta de biometano en Laracha. Como saben, esta figura permite reducir a metade os tempos de tramitación e tamén nos obriga a notificar unha persona da Administración Pública que estea en contacto coa empresa ou co promotor co obxecto de facilitar en ventana única as relacións entre a Administración e os promotores. Ata agora hai 12 iniciativas empresariais prioritarias que supoñen 700 millóns de euros de investimento e unha creación de 570 postos de traballo. Tal e como avanzamos onte na propia planta, en Mugardos declaramos a planta de metanol verde de Mugardos cun investimento de 130 millóns de euros, iniciativa empresarial prioritaria en Galicia. O proxecto busca producir metano a partir de dióxido de carbono que captura a empresa das súas propias instalacións, tamén reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro que emite a empresa e deixaría de emitir porque as utilizaría nun proceso de creación de metano, e tamén este proxecto foi un dos 15 seleccionados pola Comisión Europea no programa Innovation Fund no ano 2020. O segundo proxecto que declaramos tamén prioritario e acortamos os prazos un 50% é unha construción dunha planta de biometano en Laracha, de 8 millóns de euros, 100 empregos, e ademais un proxecto, ambos os dous, aliñados coas directivas europeas, coas estrategias europeas que sitúan no marco da descarbonización da industria un dos obxectivos dos fondos Next Generation. Por tanto, estes dous proxectos optan a fondos Next Generation e entendemos que cumplen os requisitos dos regulamentos e da normativa europea ao efecto. Seguimos con medidas para mellorar a empregabilidade. Imos destinar 14 millóns de euros para novas unidades formativas de empresas para lograr a inserción laboral de 2.100 parados
de aquí ao ano 2023. Son 560 accións formativas. As empresas ás que apoiaremos poderán recibir 14 millóns de euros, 3 millóns e medio máis que a convocatoria anterior. Cal é o objetivo principal? A inserción dos desempregados. A empresa que teña estas subvencións por contratar desempregados se compromete como mínimo a contratar o 40% das persoas que forma na súa compañía. Si forma máis, terán máis diñeiro, si forman menos, terán que devolver o diñeiro indebidamente percibido. Na contratación se primará as persoas con discapacidade, os menores de 30 anos, os parados de longa duración, as vítimas de violencia de xénero, os inmigrantes. De estes 14 millóns, 7 millóns, a metade, o adicamos a impulsar a contratación de mulleres. Por tanto, o emprego femenino é un dos obxectivos desta orde. Dende o ano 2018, que estamos sacando axudas deste tipo, nos financiamos a nómina a cambio de que o 40% das nóminas que financiamos en cada empresa se queden con contratos indefinidos na empresa. Pois levamos 9.000 persoas beneficiadas de este tipo de programas que hoxe aprobamos por un importe de 14 millóns de euros. No ámbito do medio rural, destinamos 7,5 millóns para fomentar a agricultura de precisión, de eficiencia enerxética e de economía circular no agro. A nosa previsión é poder chegar a unhas 250 explotacións agrogandeiras. Destinamos 4,7 millóns de euros á xestión de estercos. Financiamos investimentos en explotacións gandeiras para contribuir á xestión de xurros e estercos, principalmente desde o punto de vista ambiental. Outra parte, agricultura e gandería de precisión, os que empregan tecnoloxía 4.0, como sementadoras, programas informáticos, etc. Outra parte, eficiencia enerxética, plantas de biogás, melloras de aillamento térmico e, por último, a mellora dos invernadoiros. En total, podemos cubrir entre o 40 e o 80% do investimento da obra e tamén de maquinaria e digitalización. No ámbito do emprego e no ámbito do agro, aprobamos por 300.000 euros unha experiencia en favor das mulleres rurais no cuidado de menores e que esa experiencia teña un recoñecemento profesional. Facemos 3 convenios coas 3 federacións de Asociación de Mulleres Rurais de Galicia, unha de Pontevedra, outra de Ourense e outra Federación de Asociacións Mulleres Rurais de Galicia na súa totalidade. Serán 100.000 euros por asociación e entra dentro do diñeiro que recibimos do Goberno de España no que se chama Plan Corresponsables, que temos unha financiación de 10 millóns de euros. Dous asuntos en materia de infraestructuras. Imos a facilitar a viabilidade das obras públicas da comunidade e minimizar o impacto do incremento exponencial de moitas materias primas que se utilizan na construción e tamén materiais de construción en xeral e enerxía. Con este objetivo, imos autorizar o acordo para que os concellos, as deputacións e o sector público empresarial poida aplicar o Real Decreto de Revisión de Prezos das Obras do Goberno Central que aprobou o 1 de marzo. Por tanto, todas as administracións públicas en Galicia poderán utilizar ese Real Decreto aprobado polo Goberno de España o 1 de marzo. Xa decimos que este decreto non vai a solucionar os problemas reais da construción. Lamentablemente, creemos que a normativa é claramente insuficiente. E é insuficiente porque só inclúe a posibilidade de revisar obra pública no caso de que utilicen bituminosas, produtos siderúrxicos, cobre ou aluminio. Se utilizan outras materias, non se pode actualizar os prezos. Como comprenderán, se se utiliza plástico, se se utiliza vidrio, se se utiliza madeira, se se utiliza produtos químicos, non se pode utilizar. Comprenderán vostedes que nunha obra se utilizan moitos produtos, sobre todo en obras de rehabilitación. Tampouco se excluye os custes enerxéticos. E tampouco se teñen en conta o contrato de servizos. Por exemplo, no contrato de mantenimento das estradas en España non se poden utilizar prezos, porque é un contrato de servizo, non é un contrato de obra. Nos pensamos que este Real Decreto está abocado ao fracaso. E, ademais, este Real Decreto ven a solucionar só unha parte escasa das obras que están requerindo un incremento dos prezos e que están paradas. Le chamamos a atención ao respecto.
Dende a Xunta, desde logo, nos diriximos ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana para pedir ampliación dos materiais. Bueno, nós temos unha norma aprobada na Lei de Presupostos que foi recurrida. E, por tanto, pois, para facilitar, polo menos os concellos que teñen obras que teñen estes 4 materiais, pois autorizamos, lóxicamente, a transposición do Real Decreto, pero decimos claramente que isto é insuficiente. No caso da normativa da Xunta, autorizábamos a revisión de prezos cando as obras utilizaban 50 materiais. E agora só cando se utilizan 4. Haberá cantidade de obras que se queden sin actualización de prezos, é dicir, paradas. Chamamos a atención ao respecto, pero polo menos vamos a facer dentro das posibilidades que temos a autorización para aquel concello que ten unha obra que ten un material destos que suba sempre unha porcentaxe de acordo co Real Decreto que poda actualizar o prezo. Ahora ben, se ten obras que non teñen estes 4 materiais, non poden actualizar o prezo. E se teñen obras que en vez de por contrato de obras se contratan por un contrato de servizos, tampouco poden actualizar o prezo. Entendemos que é un Real Decreto mal plantexado, mal pensado, e estou convencido de que ao final terá que ser modificado, porque así non vamos a solucionar os problemas que temos en miles de obras paradas en España. O segundo acordo en materia de infraestructuras é o Plan de Seguridade Viaria 2022-2025. Incorpora a tendencia a visión cero víctimas nas estradas autonómicas. Non podemos renunciar a este obxectivo, de momento imposible de acadar, pero pouco a pouco, de acordo ao número que vamos disminuindo de víctimas en estradas, temos que conquerir ese máximo obxectivo. Son obxectivos ambiciosos. Realmente, o obxectivo concreto é a reducción do 25% do número de falecidos e feridos graves nas vías interurbanas e nas travesías de Galicia con respecto ao último ano. E tamén a reducción do 25% de falecidos e feridos graves dos usuarios máis vulnerables nas estradas, que son os peóns, os ciclistas, os usuarios de ciclomotor e os motociclistas, tamén con respecto ao último ano. De que se trata? Se trata de asumir que os falecidos e feridos non sexan consecuencia da mobilidade. Vai haber seguro que accidentes, pero temos que facer o posible para minimizar as súas consecuencias. Hai 10 grandes retos neste plan ata o ano 25, que é a reducción de accidentes e as consecuencias dirixidas a usuarios vulnerables, mellorar as actitudes de mobilidade, previr os accidentes máis graves, mellorar a asistencia ás víctimas, promover a educación e formación, garantir o bo estado dos vehículos e priorizar a seguridade viaria no lugar de traballo. Dende o ano 9, o ano 21, reducimos a siniestrabilidade viaria un 58%. Pasamos de 186 víctimas a 79. Bueno, unha reducción do 58% nos fai ser optimistas en canto a reducións posteriores a medida que vamos disminuindo o tramo de concentración de accidentes, a medida que vamos mellorando as estradas, a medida que os automóviles son máis seguros e a medida tamén que hai máis respeto e máis educación viaria e máis corresponsabilidade dos conductores e dos peóns. Entramos en asuntos sanitarios. Investimos 5,3 millóns de euros na compra de 8 equipos de tomografía computerizada TAC, 5 para a área de Santiago e 3 para a área de Ferrol. En concreto, dos 5, 3 para o clínico, un para o Hospital Médico Cirúrxico de Conxo e un para o Hospital do Barbanza. E no caso de Ferrol, os 3 son 2 para o Arquitecto Marcide e un para o Hospital Naval. Ademais, estamos incorporando dispositivos de gran nivel. Concretamente, 2 dos 8 TACs son de tecnoloxía espectral, un para Santiago e outro para Ferrol. Esta tecnoloxía que permite ofrecer diagnósticos de maior confianza, reducir un 50% a dose de radiación sin perder a calidade de imaxe. Normalmente se utilizan para procesos oncolóxicos. Todas as áreas sanitarias contarán cun TAC espectral, que é un TAC moito mellor, tamén moito máis caro, pero que en cada hospital cabeceira do 7 terá ese TAC. Na área de Santiago imos incorporar aínda máis tecnoloxía, concretamente 11 equipos de tecnoloxía, 5 TACs que acabo de referir, 2 gamma cámaras,
unha sala de hemodinámica, unha resonancia magnética, un equipo de anxiografía neuroradiolóxica e un equipo de branquiterapia. Total, área de Santiago, 8,8 millóns de euros. E na área de Ferrol tamén imos incorporar non só os 3 TACs, senón 2 resonancias magnéticas e un novo equipo de anxiografía vascular. Total, 5,2 millóns de euros. Segundo acordo, seguimos mercando tecnoloxía sanitaria. Neste caso, 9 equipos de resonancia magnética por un importe de 10,7 millóns de euros os 9 equipos. O primeiro equipo irá ao Hospital Público da Mariña, que é o hospital comarcal máis potente desde o punto de vista de dimensión e tamén o que está máis alonxado do hospital principal, o Hospital de Lugo. 6. Se destinarán a renovar os equipos do Álvaro Cunqueiro, do Meixoeiro, do Clínico de Santiago, do Hospital Universitario da Coruña e do Arquitecto Martínez de Ferrol. Tamén en Ferrol se engade un segundo equipo de resonancia para ampliar a súa capacidade tecnolóxica. E a última das 9 resonancias que compramos será unha resonancia móvil, que é aquelas que utilizamos para aliviar as listas de espera ou as probas diagnósticas programadas no resto de hospitais comarcais que aínda non teñen resonancia nuclear magnética. Estos equipos se irán entregando entre este ano 2021 ata o ano 2023 e nos vamos a renovar, como se está vendo, en cada cidade, en cada área sanitaria, prácticamente non, a maior proposta e o maior compromiso de alta tecnoloxía desde que temos a transferencia, desde a década dos 90, concretamente desde o ano 91. Temas educativos, 5 millóns para mellorar as plataformas e os sistemas digitais para a xestión educativa. Vamos a dar soporte a un total de 40 sistemas de xestión académica, xestión de personal, xestión de oposicións, programas de aplicación, portais de educación en Galicia, por exemplo, a aplicación Avalar Móvil, que é o que utilizan as familias para a posibilidade de consultar o expediente académico, obter de forma inmediata os certificados máis demandados como os certificados de escolaridade, etc., ou permitir consultar información sobre o transporte ou o comedor. A aplicación Avalar Pro, tamén, que está dirixido aos docentes, ferramentas específicas de apoio e seguimento ao alumnado, incorporar avisos sobre actividades de formación para o profesorado. En fin, o contrato o que inclúe é todos os aplicativos informáticos da Consellería de Educación para poder xestionar a administración educativa en sentido estricto. E para isto imos dedicar 5 millóns de euros. Asinamos un convenio coa Fundación da Solidaridade Amaranta para manter a casa de acollida que xestionan en Ourense e que ofrecemos ás víctimas de violencia de xénero. Nela residiron 16 mulleres e 19 menores durante o último ano, e dende o ano 2019 levan atendidas 60 mulleres e 50 rapaces. A anualidade coa que subvencionamos esta asistencia é de 250.000 euros. En Galicia hai 7 centros similares a este máis 6 máis, e temos unha capacidade de asistencia a 114 mulleres vítimas de violencia de xénero e a 89 menores. En materia de cooperación, imos a facilitar uns 600.000 euros para axudar as ONGs para a realización de proxectos de educación e desenvolvemento. Se trata de sensibilizar a concienciación da opinión pública, de difundir nos ámbitos educativos a realidade dos países empobrecidos e, ademais, sacamos unha serie de bolsas para que podan traballar nas oficinas técnicas de cooperación da Axencia Española de Cooperación Internacional. Son bolsas entre outubro do ano 22 e setembro do ano 23, e o importe das bolsas está entre 1.350 e 1.100 euros mensuais en función da oficina na que sexa destinado o bolseiro. Máis temas. 4 asuntos en materia de cultura, rehabilitación e patrimonio. Imos destinar 243.000 euros a un convenio co Arcebispado de Santiago para a restauración do pabillón historicista e o muro perimetral do Mosteiro de San Martiño Pinario, que, como saben, é un ben de interés cultural dende o ano 20. Son actuacións incluídas no plan director e unha serie de actuacións que financia o Goberno Central. A estas o Goberno Central non pudo chegar por razóns de cuantía e nós imos a suplir con casi 250.000 euros
para que este no ano 23 o pabillón historicista de muro perimetral do Mosterio de San Martiño Pinario completamente rehabilitado. Outra decisión, rehabilitamos a casa da pintora María Antonia Dans no concello de Curtis por un importe de 250.000 euros. A Xunta financia o 56% do investimento. Se trata de conservar e divulgar o legado de autores galegos máis sobresaíntes, como é o caso de María Antonia Dans. Museo da Antigua Fábrica do Papel do Carballiño. Imos autorizar un convenio co Concello do Carballiño para converter nun museo a antigua fábrica de papel da Lavandeira, que foi pioneira en Galicia alá polo século XIX. A primeira fase da remodelación, recordarán que a fixo o arquitecto gallego Jorreto, que é un dos mellores arquitectos de España, pois agora imos invertir outros 200.000 euros para completar a segunda fase da musealización de acordo co Concello do Carballiño. E por último tamén imos a reformar e renovar o equipamento da Biblioteca Municipal do Concello de Mos por un importe de 250.000 euros. Biblioteca que ten unha cabida de 22.000 exemplares. Faremos a reforma integral da biblioteca e tamén adotaremos de recursos de digitalización, enerxías alternativas, en definitiva, unha remodelación integral das instalacións de cultura do Concello de Mos. Pasamos a deportes. Aprobamos a creación do Rexistro de Instalacións Deportivas de Galicia, RIDEGA. A ferramenta que intentamos construir é ordenar, planificar as infraestructuras, dalas a coñecer, favorecer a oferta de infraestructuras deportivas, por tanto, facer un plan xeral de instalacións e equipamentos deportivos de Galicia. Este é o obxectivo fundamental. O soporte técnico do RIDEGA vai a ser a plataforma Galicia Activa, que, como saben, é un banco de recursos xeorreferenciado que nos dice cales son as instalacións deportivas en Galicia, que recursos ten cada instalación, os pabillóns, os parques, os espacios naturais, etc. O obxectivo de divulgar entre a ciudadanía a oferta de instalacións. Desde o ano 12, hai un total de 2.000 recursos publicados e conta coa participación de máis de 3.000 xestores externos como entidades, concellos ou clubes deportivos. Por tanto, a cuestión é actualizar ese rexistro e ver exactamente como podemos, sin necesidade de incrementar o gasto, utilizar todas as instalacións deportivas que temos e, se é necesario, pois, axustar determinada orientación das mesmas. Nos vamos ao Concello de Portodosón e finalizamos a gran obra da fachada marítima do Portodosón con último investimento de 260.000 euros, que é a parte delimitada entre o Espigón e a Avenida de Galicia e o Parque. A Xunta apoia o 70% do investimento, o resto o Concello, e imos a consolidar as dunas e a organización de acceso ao areal, a demolición dos muros de formigón e de asfalto dos bordos e repoñer as lousas e pasarelas de madeira, entre outras. Esperemos poder iniciar esta obra antes do verán. Finalizamos a fachada, se pasan vostedes por ali, acreditarán que isto é así, e agora nos quedaba o acceso á praia, e o que vamos a facer con esta obra que financia a Consellería de Medio Ambiente e o Concello de Portodosón por un importe de 260.000 euros. Imos realizar un pequeno albergue no camiño do inverno no Concello de Carballeda de Valdeorras. Se trata de unha edificación tradicional que imos a rehabilitar no núcleo de Sobradelo Vello para crear un pequeno albergue de 8 prazas. Son uns 200.000 euros. No plan director do Camiño de Inverno, entre o ano 15 e o ano 21, investimos 1,7 millóns de euros. É un camiño que todavía non está moi explorado ou moi explotado, pero que pouco a pouco irá increchendo. Rutas marítimas de peregrinación, financiamos 3. A travesía náutica xacobea, que replica por o mar o trazado do camiño portugués, dende Andalucía a Galicia. Se fletará unha embarcación oficial en Andalucía e un convenio entre a Junta de Andalucía e a Xunta de Galicia. Faremos un camiño marítimo portugués subindo a costa dende Andalucía, pasando por augas territoriais de Portugal ata chegar nas zonas galegas e a partir desde aí Bayona, Rías Baixas e Portosón, finalización da etapa. Outra ruta, a Sail the Way, impulsada pola Asociación Náutica Normarinas e Marinas de Galicia. Esta saldrá da localidade francesa de La Rochelle
ata a ría de Arousa, remontando o río Ulla, seguido por mar o trazado en terra do camiño francés. Os peregrinos chegarán a Santiago o 14 de xullo. E, por último, a ruta do Cabaleiro das Cunchas, que rememora o mito da traslatio do apóstolo. Esta sale este ano de Pobo do Varzín, en Portugal, e chegará a Santiago o 23 de xullo. Sale o 16 de xullo e a idea é que chegue o 23 de xullo. Ao longo dos séculos, millóns de peregrinos fixeron os camiños de Europa, o camiño de Santiago. Todos eles son voceiros da ruta, pero é certo que hai unha serie de personaxes distinguidos que apostaron moito polos camiños, o divulgan de forma constante e merecen o recoñecemento de embaixadores do camiño, título que outorgamos con carácter vitalicio. Os embaixadores de honra do camiño, actualmente nomeados, comenzaron polo rei Felipe VI, en aquel momento príncipe de Asturias, ano 14, despois o rei emérito Xon Carlos I, o presidente Rajoy e o ex-seleccionador de fútbol Vicente del Bosque. E, por último, no ano 19, o Consello de Europa. Pois ben, hoxe acabamos de adoptar a decisión, despois do preceptivo decreto, de ampliar esta lista con un novo embaixador de honra, o periodista Carlos Herrera. Carlos Herrera é, como saben, un recoñecido xornalista a quen lle agradecemos non só a promoción que fai do camiño, dende a súa posición moi destacada nos medios de comunicación, senón o seu papel como peregrino e o feito de que fai un tramo do camiño todos os anos, o cual acredita con merecemento explícito este recoñecemento en opinión do Goberno de Galicia. Ben, entramos en asuntos relativos, estos últimos tamén, pero en asuntos relativos máis directamente con Santiago. Nos levamos preparando o Xacobeo 21-22 dende o ano 2019 e a tal efecto nas inmediacións de Santiago levamos investidos 22 millóns de euros. 12,6 para a mellora dos accesos aos diferentes camiños que vostedes coñecen e 5,2 para a rehabilitación e mellora do Monte do Gozo. Tamén albergues públicos da zona, traballos de sinalización nos 7 concellos da comarca. Ademais, 4,2 millóns de euros para labores de promoción e difusión do Ano Santo, sin contar as novas colaboracións e concertos e festivais que temos programados. Durante a pandemia, para Santiago e para a súa comarca, destinamos 14,6 millóns de euros para sectores afectados, especialmente pola pandemia. Refírome basicamente á hostelería. 2 millóns de euros para o bono turístico, axudas para equipamentos do COVID, axudas para mellorar as infraestructuras turísticas, axudas para terrazas. Tan só en Santiago financiamos 3.700 locais cos plans de rescate, o que supuxo un investimento de, en Santiago, 6,6 millóns de euros, en a comarca 9,2 millóns de euros. Trabuqueime no dato, 3.700 locais de hostelería e na comarca, en 9,2 millóns de euros. No que se refire a Santiago Cidade, son 2.530 negocios de hostelería e 6,6 millóns de euros, desos 9,2 do total da comarca. Ben, entramos na parte dos investimentos novos e dos compromisos novos na cidade de Santiago. 10 millóns de euros para vivendas públicas en Santiago, ampliación de 400.000 metros cuadrados do polígono da Sionlla e unha aportación de 4 millóns de euros para a Sionlla Biotech. En total, nesta parte, 14 millóns de euros, sin contar a ampliación do polígono da Sionlla en 400.000 metros cuadrados que aínda non o temos valorado de forma concreta. Neste momento, en Santiago, estamos construindo 60 vivendas no barrio do Castiñeiriño, 24 vivendas no barrio do Castiñeiriño están en execución e estamos promovendo outras 36 en dúas parcelas na zona de Lamas de Abade. Neste momento estamos a piques de adxudicar os proxectos de dirección de obra. Por tanto, estas 24 e estas 36 fan 60 vivendas que teñen un importe de 10 millóns de euros. Segunda decisión é ampliar o solo empresarial de Asionlla.
A Sionlla actualmente ten 1,3 millóns de metros cuadrados, adxudicamos 550.000 metros e nos quedan por adxudicar 126.000. Estamos observando demanda e, por tanto, tomamos a decisión de ampliar 400.000 metros cuadrados o polígono da Sionlla, que se ubicará, lóxicamente, na zona próxima posible ao actual polígono. E, en terceiro lugar, no que se refire a Santiago en materia de vivenda solo empresarial, está o proxecto Centro de Fabricación Avanzada da Sionlla Biotech. Temos 6.500 metros cuadrados reservados para este instalacións e a Xunta ten comprometido 4 millóns de euros para a construción e integración de 22 laboratorios modulares en actividades de I+D+I. Seguinte acordo. Polo de tecnoloxías cuánticas que estamos implantando en Santiago. Estamos a falar de 34 millóns de euros de investimento neste polo. Implica unha oportunidade para o I+D+I, logo de incrementar en case 5,5 millóns os fondos mobilizados tanto pola Xunta como pola Unión Europea. Pois ben, como se desgranan os 34 millóns de euros que imos a investir? 15 millóns, convenios Xunta-CESGA para despregar tecnoloxías cuánticas de información. Medio millón para o programa Quantum da Estrategia Nacional de Inteligencia Artificial. 1,5 millón para o programa de formación de computación cuántica Talento. 7 millóns entre Xunta, CSIC e o CESGA para o novo superordenador Finisterrae 3. E 9,6 millóns para o orzamento do plan complementario de I+D+I en comunicacións cuánticas. Isto é o que temos aprobado, 34 millóns de euros. E buscamos máis. Aspiramos a obter ata 154 millóns de euros de financiamento público-privado para o polo, co respaldo que agardamos obter nos fondos Next Generation os que nos presentamos. Imos ver se somos capaces de obter de esta solicitud de 154 millóns de euros pois unha cantidade relevante. De momento, o que comprometemos hoxe, ademais desos fondos, son 34 millóns de euros de investimento para o polo cuántico de Galicia, ubicado maioritariamente en Santiago. Outro tema importante, a mobilidade sostible. Imos investir a tal efecto 20 millóns de euros na cidade e na área de Santiago. O primeiro é un novo eixo de mobilidade peonil e ciclista que conecta o Milladoiro co Hospital de Santiago, coa estación intermodal e co edificio administrativo de San Caetano. Son 10 kilómetros, investimento 12,4 millóns de euros. Desenvolvemos o proxecto en 3 treitos. Arrancamos no Milladoiro e nos vamos á estación intermodal. Da estación intermodal subimos á cidade administrativa de San Caetano e de San Caetano baixamos a Intermodal e dende a Intermodal volvemos ao Hospital de Santiago. Isto sería, dende logo, algo para os que vivimos por aquí durante algún tempo, pois algo moi sorprendente, poder coller unha bicicleta no Milladoiro e poder ir á estación intermodal, ao hospital, á cidade administrativa de San Caetano, é dicir, os lugares de maior servicios públicos da área, supón un antes e un despois na mobilidade ciclista e peonil. Ademais, segunda cuestión, imos a executar 3 aparcadoiros disuasorios que estamos concretando as parcelas, un en Teo, outro en Noia e outro en Boiro. Trátase de consolidar os coches ás saídas de Boiro, por lo tanto, o Barbanza, de Teo ou de Noia, e despois traspasar 3, 4 ou ata 5 personas nun único coche que entraría en Santiago para disminuir os tráficos da cidade e disminuir os custes de desplazamento. E tamén imos destinar 8 millóns de euros para reformar 267 paradas de autobús, a totalidade das paradas de autobús que dependen da Xunta de Galicia, con novas señalizacións, con iluminación na parada do autobús, con novo mobiliario, etc., etc. Sétimo acordo no que se refire a Santiago, 70 millóns de euros máis 30 millóns de equipamento, uns 100 millóns de euros para a ampliación do novo Hospital Público de Santiago. Hoxe aprobamos urbanísticamente o proxecto, dado que sale do Plan Xeral de Ordenación Urbana, timos que acudir á Lei 3 e encargamos a Axencia Galega de Infraestructuras a licitación da obra que esperemos poder facelo nun plazo de 90 días a partir de agora.
Que supón ampliación de casi todo, ampliación de urgencias pediátricas, ampliación de urgencias de adultos, ampliación de salas de exploración, 4 plantas de hospitalización, a maioría das habitacións individuais, incorporación dun novo bloque cirúrxico con 7 quirófanos, máis as camas de despertar correspondentes, e tamén a construción de un novo heliporto. Por tanto, imos facer un hospital moi potente desde o punto de vista de comodidade, de confort hospitalario e de novas unidades. A isto hai que engadir as obras que temos en marcha, porque estamos reformando a farmacia por 3 millóns de euros, estamos reformando a UCI a punto de acabar cun investimento de 1 millón de euros. Hai que sumar as obras que xa fixemos durante a pandemia, recordarán, a ampliación de urxencias que están funcionando por 1.650.000 euros, a porcha en marcha da unidade de ictus, que é unha das patoloxías máis preocupantes neste momento, e tamén a compra da maquinaria, recordarán, de tecnoloxía para tremores esenciais, que estamos revisando pacientes prácticamente de toda España. Ademais de todo isto, dos 70 máis o equipamento, 100 millóns de euros, máis as obras que estamos en execución e as que fixemos, aínda nos quedan 2 proxectos en Santiago que se presentarán no momento que estean maduros, que é o Centro de Protonterapia, a través de 10 máquinas de protonterapia financiadas pola Fundación Ortega, e a construción dun novo edificio de investigación, que tamén está comprometido para finalizar así o compromiso co Hospital de Santiago e incorporar ao Hospital de Santiago o conxunto de novas infraestructuras do Servicio Galego de Saúde que temos en marcha. E, por último, o último acordo é tamén desbloquear, desde o punto de vista urbanístico, unha vez que superamos todos os trámites da Lei 3, a ampliación da cidade administrativa de San Caetano, unha vez que a estación de autobuses xa está funcionando na estación do ferrocarril, construindo así un nodo de interconectividade de transporte público. Pois ben, estamos xa non hai estación de autobuses, vostedes o comproban ao salir de San Caetano, fixemos a demolición e agora licitamos a obra. Serán 30 millóns de euros na primeira fase, que nos vai a permitir autorizar o gasto xa nas próximas semanas e licitar, de acordo co cronograma, aproximadamente no mes de xuño, esta obra e poder empezala este ano. Será unha obra que suporá a creación de 564 postos de traballo e o obxectivo é 2 bloques de edificios e a unión de ambos con San Caetano a través da Praza Camilo Díaz Baliño. Urbanizaremos o espazo previsto para a segunda fase, deixamos un espazo reservado para, no seu caso, facer unha segunda fase da cidade administrativa con outros 2 bloques e deixamos o edificio de bombeiros. Dotaremos a contorna de zonas verdes e de xeito independente executaremos tamén un aparcadoiro subterráneo e urbanizaremos a Praza Camilo Díaz Baliño. Imos gañar uns 10.000 metros cuadrados de superficie e albergar 650 postos de traballo. Prioridade, as oficinas dos empregados públicos de Santiago que están mediante contrato de aluguer, que aínda nos quedan algunhas, van a financiar esta obra. Evidentemente, non temos 650 personas en aluguer, pero temos boa parte de personas en aluguer. Estas priorizaránse o seu traslado aos novos edificios e despois tamén iremos vaciando en parte os sótanos de San Caetano, porque aínda temos personas nunhas condicións de traballo manifestamente mellorables. A pesar de todas as dificultades, entendemos que xa vai sendo hora de solucionar estos problemas. En definitiva, estos son os asuntos referidos á cidade de Compostela. Asuntos en materia de vivenda, en materia de solo empresarial, en materia de innovación, en materia de mobilidade, en materia sanitaria e en materia administrativa, cidade administrativa na capital de Galicia. Isto é todo. Se queren vostedes algunha infografía das obras, están a disposición, supoño, na Secretaría Xeral de Comunicación e, por tanto, poderán contar con elas se así o consideran oportuno. Moitísimas grazas. Sí, por favor, presidente, podería dicirnos exactamente cando e onde vai asinar a súa dimisión e máis se durante os próximos días aínda oímos ver con a senda pública en funcións por Galicia?
Eu creo que onte fomos suficientemente explícito. Dixen que esta semana presentaría a miña dimisión e o vou non facer. Por tanto, estamos seguindo a axenda que marcamos e que anunciei no mes de abril, cando asumín a responsabilidade o día 2 de abril de presidir o Partido Popular a nivel nacional. A pesar da Semana Santa polo medio, pois no mes de abril tomo posesión como presidente do Partido Popular e no mes de abril presento a miña dimisión como presidente da Xunta de Galicia. O anunciei moitas ocasións, intentei ser o máis áxil posible, o máis previsible posible e garantindo a estabilidade do Goberno de Galicia. Esos son os tres obxectivos que creo estamos a punto de culminar. Por tanto, si esta semana comprenderán vostedes que me queda unhas horas como presidente da Xunta de Galicia. Pero o primeiro que teño que facer é informar o Parlamento Galego. E unha vez que informe o Parlamento Galego, informarei a todos os cidadáns a través de vostedes. Espero e desexo que estean vostedes convocados a tal efecto, no momento oportuno. Si vou a ter actos como o resto do goberno. Entramos como goberno en funcións. O presidente que dimite e os conselleiros e conselleiras nomeados por ese presidente. Automáticamente entramos en funcións. O cual significa que non podemos adoptar decisións de contido económico e o único que podemos facer son actos de trámite. Se hai unha cuestión que este finalizada, pois se pode visitar, se podemos facer balances, etc. Non todos os gobernos o fan. Nós, sí. Desde que chegamos á Xunta de Galicia, aprobamos unha normativa que nos impide en funcións adoptar decisións económicas. Hai gobernos en España que siguen comprometendo gasto e que siguen facendo as cousas como se estuveran en plenas competencias. Nós pensamos que non. Haberá unha axenda, por tanto, limitada ao que é un presidente en funcións e un goberno en funcións. Presidente, siguiendo un poco la pregunta de mi compañero, nos habla del mes de abril, por lo tanto quedan 2 días. No sé si es más de dimitir un viernes o un sábado, no sé si puede aclarárnoslo. Y al líder de la oposición quería preguntarle, bueno, por el no, el voto de no del Partido Popular en el Congreso, dice el gobierno socialista que el PP sigue pues visibilizando una falta de sentido de Estado, no sé si está de acuerdo, y no sé si como Partido Popular la posición ya estaba definida o hubo momentos donde se movía hacia la abstención. Gracias. Muy bien, yo creo que le di pistas, he dicho en las próximas horas. Por tanto, déjeme, por favor, cumplir mis obligaciones como presidente de la Xunta y respetar al Parlamento gallego, que es el que me ha nombrado. Yo les pido solamente respeto por las instituciones. Le puedo asegurar que por mí se lo hubiera dicho hace tiempo, pero hay unos cánones, hay unos planteamientos, unos procedimientos y un respeto por las instituciones. Bien, bueno, lo que hemos visto es que hoy el Gobierno ha vuelto a elegir, ¿no? El Gobierno ha decidido. Y ha decidido entre unas propuestas económicas que le planteamos, que le explicamos, que intentamos hasta el último instante que fuesen aceptadas en todo o en parte, o una componenda política. Y el Gobierno ha decidido hacer una componenda política y desoír cualquier tipo de propuesta económica. Por tanto, el Gobierno ha dicho que no a hacer un acuerdo de Estado contra la inflación y un acuerdo de Estado a favor de las rentas de los trabajadores, de las rentas medias y bajas de España. Y ha dicho que sí ante sus socios, los socios que en este momento están pidiendo la dimisión de la ministra de Defensa y que a cambio, para evitar esa dimisión, pues piden un asiento en la Comisión de Secretos Oficiales. Por tanto, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, Bildu van a tener un asiento en la Comisión de Secretos de Estado. Y cuando comprobamos que el Gobierno ha decidido proteger la continuidad del presidente y desproteger al Estado, ya nos dimos cuenta que un acuerdo en materia económica iba a ser muy complejo. Y al final, lamentablemente, hemos comprobado el no del Gobierno a ese acuerdo en materia económica. Esto es el mundo al revés. Resulta que el partido principal de la oposición es mucho más útil a las familias y mucho más respetuoso con las instituciones del Estado que el Gobierno en ejercicio. Mire,
lo hemos intentado hasta el final. Hasta el final. Hasta ayer por la tarde. Lo hemos vuelto a intentar en la intervención de nuestro portavoz en el Congreso. Le hemos pedido al ministro que defendía este Real Decreto Ley que se comprometiese, si ya no por escrito, al menos desde la tribuna de oradores, de que en la tramitación de este Real Decreto, que parece ser va a quedar aprobado en los próximos minutos, o ya está, no lo sé, que se comprometiese, al menos oralmente, en bajar el IVA de la electricidad y del gas al 5%, lo permite la Unión Europea, y en devolver parte del dinero que han pagado de más por impuestos como consecuencia de la inflación las rentas medias y bajas en España. Y la respuesta ha sido no en ningún caso. Yo lo lamento profundamente, pero les puedo asegurar que hemos intentado buscar el acuerdo hasta el último minuto y hemos intentado convencer al Gobierno de que escogiese un pacto contra la inflación y un pacto a favor de las rentas de los trabajadores y no una componenda política para hacerle un hueco en la Comisión de Secretos de Estado a los partidos cuyo objetivo es fragmentar y dividir al Estado. En definitiva, una vez más, y lo lamento profundamente, el Gobierno ha preferido protegerse a él que proteger al Estado y ha preferido hacer un acuerdo de componenda política con sus socios y no hacer un acuerdo de Estado con un partido de Estado, que es el Partido Popular. Lo lamento profundamente. La pregunta es, ¿nosotros estábamos dispuestos a cambiar la orientación de nuestro voto hasta el último instante? La respuesta es sí. Ayer por la tarde se lo volvimos a proponer. Y además le hemos propuesto algo muy razonable. Como hasta el 9 de mayo hay plazo para la convalidación, intentemos concretar ese acuerdo hasta el 9 de mayo. Retirémoslo del orden del día de hoy y acordemos hasta el 9 de mayo. La respuesta es no. ¿Por qué? Porque hoy había que votar la inclusión por primera vez en la historia democrática de nuestro país del independentismo vasco en la Comisión de Secretos Oficiales para obtener el sí de Bildu. Una vez más, el Gobierno ha preferido Bildu que el Partido Popular. Yo lo lamento profundamente. Lo lamento como español, lo lamento como demócrata y lo lamento como político. Si Bildu está por encima de los intereses de las familias españolas, probablemente a mí no me corresponde explicarlo, pero sí me corresponde denunciarlo. Sí, ¿qué tal, presidente? Boas tardes. Falaba vostede de que estaban dispostos a negociar, que estiveron negociando ata o último minuto, pero hai unha cousa que eu non entendo, porque tendo en conta que se aceptaba a tramitación como proxecto de lei, e isto habría, por tanto, a posibilidade de que o seu partido, a súa formación, pudiera facer o traballo polo que lles pagan, o de negociar, elaborar enmendas, aínda así se decidiu votar que non. Quería preguntar por qué, porque non seguiu nese trámite de enmendas e intentar negociar parlamentariamente. Neste punto tamén lle pregunto en que se diferencia. Leva vostede un mes o novo Partido Popular que vostede preside co Partido Popular que lideraba Casado e García Egea, que tamén votaban con certa frecuencia que non a iniciativas como a que hoxe se debatiu no Congreso. E logo unha segunda pregunta que lle quería facer, outro día escoiteille alabar a Casa Real polo exercicio de transparencia ao publicar datos do seu patrimonio, e agora que vostede, en cuestión de horas, como di, vai ficarse en nómina, toda vez que deixará o cargo da Xunta, quería lle preguntar o seguinte: que soldo se vai poñer a si mesmo como presidente do Partido Popular, e se está pensando nun salario tipo os 50.000 euros que cobraba Casado, ou máis tirando os 200.000 que chegou a cobrar anualmente Mariano Rajoy antes de entrar no goberno do Estado? Grazas. Eu creo que é bastante sinxelo, vendo os argumentos e os feitos de un goberno que se compromete, unha vez convalidado un Real Decreto e, polo tanto, entrado en vigor, indefinidamente, e se compromete a tramitar proxecto de lei posterior. Hai decenas de proxectos de lei os que o goberno se comprometeu tramitar e que, unha vez convalidados, non se tramitan. Non hai nun, dous, hai varios. Como o Real Decreto Lei entra en vigor no momento da convalidación, o feito de que se comprometa a tramitar
como lei non significa que queda invalidado a convalidación do Real Decreto Lei. E non hai ningunha obriga de convalidalo como lei. Por tanto, comprenderán que ese tipo de subterfuxios non convén. Adicionalmente, estábamos incluso dispostos a isto no caso de que asináramos un acordo no que constara a baixada do IBE, do gas e da electricidade e a baixada da tarifa para acomodar a inflación. E, polo menos, por escrito. Eso a proposta de onte pola noite. Ante esta negativa, hoxe lle propuxemos que, se non podía ser por escrito, que ampliáramos o plazo ata o día 9 de maio. Non. E lle propuxemos que, se non pode ser por escrito, nin se pode ampliar o plazo ata o 9 de maio, que oralmente se comprometera na tribuna. E abandonou o Congreso dos Deputados para non comprometerse. Por tanto, a tramitación como Real Decreto Lei, como lei, non garantiza en absoluto que se asuman as propostas de ningún enmendante. E prova disto é que aínda hai hoxe decretos convalidados que se tramitaron como proxectos de lei que nin sequera son aprobados e están bloqueados. Tanto, comprenderá que esta fórmula non tiña moito sentido. E en relación co soldo, a verdade é que preguntarei. Non sei se vostede ten as nóminas dos presidentes do Partido Popular, pero eu preguntarei o soldo que ten o meu antecesor. E outro que era? En que se distingue? Eso, como vostede comprenderá, o deixamos para a opinión pública e a opinión publicada. O que sí lle podo asegurar é que nós chegamos e presentamos unha proposta. Unha proposta construída por moita xente, algunha dela nada que ten que ver co Partido Popular. Trasladamos a proposta. Pedín que, se queren desbloquear o Consello Xeral do Poder Judicial, polo menos que se senten con nós para falar de economía. Co Consello Xeral do Poder Judicial se sentaron inmediatamente. Para falar de economía, tuvemos que pedirlle ao presidente do Goberno explícitamente un interlocutor para falar de economía. Nin sequera se sentaron, falaron por teléfono. Lamentablemente, todo parecía indicar que xa había un pacto cos socios, apareceu as presuntas escoitas, o pacto empezou a facer un pouco ruido, pero ao final dá igual. Dá igual que sexa Esquerra ou Bildu, ou probablemente se pacte entre Bildu e Esquerra quen apoia en cada momento. O obxectivo é Bildu, Esquerra, Podemos e PSOE non poden pactar nada co Partido Popular, salvo que necesiten maiorías reforzadas do Partido Popular. E, se é posible, se cambian, como no caso da Comisión de Secretos Oficiais. Por primeira vez, se cambiou. Xa non é necesario maioría reforzada. Por tanto, fíxese como está o noso país, polo menos desde o noso punto de vista. Bo día. Como valora, despois de 13 anos de mandato, sexa o primeiro presidente da Xunta que deixa a presidencia sin un só novo traspaso de competencias? Gracias. Sin un só traspaso de competencias. Bueno, a verdade é que con este goberno temos máis recursos de inconstitucionalidade dos proxectos de lei aprobados polo Parlamento que traspasos de competencias. Vostede ten a razón. Neste momento temos un recurso de inconstitucionalidade contra a gratuidade das donacións en vida que fixemos no ano 2016 dentro do ámbito do dereito civil galego. Neste momento estamos advertidos de outro recurso de inconstitucionalidade como consecuencia da revisión de prezos que incluímos na lei de acompañamento. A primeira administración pública que o fixo. A este goberno lle gusta moito máis recurrir de inconstitucionalidade as normas da Xunta que traspasar competencias. Recordo que hai algún grupo na Cámara que, para apoiar a investidura, comprometeu a transferencia da AP9. Non sei cantas veces pedín a transferencia da AP9. O goberno do Partido Popular, no seu momento, e o Partido Socialista, cos socios independentistas e o BNG neste momento. Por tanto, nós temos un elenco de competencias pendentes no goberno central que non son atendidas. E a resposta é recurso de inconstitucionalidade con moitas leis que aproba o Parlamento de Galicia. Bo día, presidente. Eu quería preguntarlle se cree que a nova xunta que presida Alfonso Rueda, unha vez pase a sesión de investidura, vai responder ao
a un acordo das baronías para manter unido o PP e como cree que pode ser ese proceso de nomeamento de novos conselleiros. Gracias. Na miña opinión, non. Na miña opinión, os acordos do que se chamaban baronías desde fai moito tempo non existen. Nós temos un partido de ámbito territorial autonómico, efectivamente con presidentes locais e presidentes provinciais, pero o goberno se move por criterios de Galicia no seu conxunto. Non se move por criterios territoriais, locais ou provinciais. Por tanto, a miña opinión é que non. E, de feito, o que estou vendo no Congreso do Partido Popular é que non hai ningún problema en relación a asuntos territoriais. Pero veremos, en todo caso, nos próximos anos. De momento, en Galicia levamos cun novo modelo desde o ano 2006 e eu estou convencido que ese modelo é un modelo que se vai a manter nos próximos, porque é un modelo que vamos a manter tamén no Partido Nacional, no Partido Popular Nacional. Por tanto, somos un Estado autonómico e o Partido Popular español é un partido nacional, pero que respeta a organización do Estado. E iso debe de transmitirse tamén á organización do partido. Somos un Estado autonómico e o lógico é que o Partido Popular en cada autonomía teña unha concepción global e única do seu territorio. Moi ben, pois se non hai máis, e se agradezco moitísimo o seu interese e como aínda quedará como mínimo un Consello da Xunta, eso sí, de carácter deliberante, pois se me permiten, me gustaría despedirme nese último rolda de prensa do Consello da Xunta, porque vou a seguir cumplindo as miñas funcións de portavoz do Goberno, aínda que o Goberno este en funcións, porque as funcións hai que cumplilas ata o último instante. Mais nada, e moitas grazas.